Vegal Saroski e os seus clientes doan máis de 5.000 euros a Amicos. A entidade investirá estes fondos en proxectos medioambientais e de inclusión sociolaboral. O Eroski Center de Ribeira colleu esta mañá un acto especial. No seu interior atopábanse responsables de Vegal Saroski e representantes e usuarios da Asociación Amicos, protagonistas unha vez máis da unión das dúas entidades. Nesta ocasión, a Compañía Galega de Distribución Alimentaria entregou 5.015,81 euros a Amicos, unha doazón que se destinará a reforzar proxectos medioambientais e de inclusión sociolaboral da entidade. Para nós é moi importante porque son moitos anos, son continuamente, e é destas empresas non só que se comprometen, sino que o fan a largo plazo e demostran non só a súa implicación, sino o seu compromiso. É difícil encontrar destas empresas con este nivel de compromiso e ademais que compartimos un camiño común como é o da economía social, que é a base do crecemento e ademais un motor de transformación social. Destacou non só o compromiso de Vegal Saroski, senón tamén a forma de como amosan. A implicación que teñen con nós e ademais con moitas outras entidades é un claro exemplo de como se fan as cousas e de como se comprometen a largo prazo con entidades pegadas ao territorio. Non só nos proxectos, neste caso na donación, sino na realización de prácticas, na inserción laboral de persoas con discapacidade. Para nós, o Grupo Eroski e o Grupo Vegal Saroski é un gran exemplo de como se construye e como se transforma o futuro. O xestor de calidade de Vegal Saroski, Ricardo Castro, reiterou o compromiso da firma co labor importante que está a desenvolver día a día Amicos no cuidado do medio e na inclusión sociolaboral. Dentro da nosa política, por un lado de sostenibilidade, tratamos cada día de axudar a nosos clientes a producir menos residuos e cos nosos meter a mellor gestión posible. E con Amicos levamos moitos anos traballando, colaborando con eles no programa Remar de limpeza das playas e sempre son un actor moi importante cada ano na nosa xornada de RSC. Un compromiso que, ademais de ter a compañía, tamén amosaron os seus clientes. Analizamos, é dicir, todos os residuos que os clientes nos aportan, nos tratamos de valorizar e todos os residuos valorizados, o importe da valorización, colaboramos con entidades como Amicos para que tamén teña un fin social esa valorización deses residuos. Neste caso está todo é supercircular porque, digamos, do reciclaje de residuos se generan uns ingresos que podemos canalizar a outros fins sociais. Esta doazón foi posible grazas á valorización realizada tras a xestión de 38.906 kilos de tapóns de plástico e aceite recollidos nos establecementos da rede comercial de Eroski e autoservizos Familia en Galicia, Asturias e Castela e León, e reciclados polos clientes durante o ano pasado. Os responsables de Vegal Saroski coñeceron tamén máis de preto proxectos que está a desenvolver Amicos, como o Hospital do Coral que están a realizar na Lonxa de Ribeira.